Estamos hoxe aquí a piques de comezar decembro e decembro se pon de largo co quinto Festival de Maxia. Ao meu carón teño o melidense Dani Polo, que lle agradezco que estea hoxe con nos aquí, produtor e coordinador desta quinta edición do Festival de Maxia de Melide. Serán o fin de semana do 8, do 9 e 10 de decembro, donde poderedes desfrutar de múltiples espectáculos para todos os públicos. Como sempre, haberá maxia infantil, unha gala de maxia infantil propiamente para os máis cativos e cativas da casa, xunto con un sábado no que nos tingueremos de maxia durante todo o pobo. Dani está aquí hoxe, que pasará despois a explicarnos todos e cada un dos detalles que traemos, porque este ano hai novidades. Todos sabemos que a Casa da Cultura se nos queda pequena porque é un festival que foi medrando ano a ano. A maxia é un sentimento que compartimos os melidenses, en boa parte tamén gracias a este xoven talento que nos acompaña hoxe neste salón de plenos, e que tamén quero aproveitar para darlle a noraboa porque este ano acaba de ganar o festival, o premio de maxia nacional, co cal os meus parabéns, Dani. Gracias. Será el quen vos explique de primeira mau todo o programa. Como digo, un programa moi entretido e polo que dende a cultura deste concello e dende este goberno apoiamos firmemente, porque creemos que a ilusión tamén é parte da xente, e que tanto dende o ámbito de idade máis pequeniño ata os máis maiores desfrutamos da maxia, e creo que vai a ser novamente un cheo absoluto nese auditorio municipal que está agardando xa e xa está preparado para este quinto Festival de Maxia que está de cumpleanos o 8 e 9 de decembro. Dani, cando queiras. Sí, bueno, pois como ben dixo a nosa alcaldesa, chegamos á quinta edición, vai ser unha edición, penso que espectacular, hai que celebrar ese quinto aniversario. Bueno, tenemos maxia para todos os públicos, como ben dixo, unha gala infantil destinada aos máis cativos. Estaremos tamén na residencia facendo maxia, porque, bueno, intentamos chegar a todo o público. Como novidades a destacar, tenemos aquí en Melide, que isto sí que é unha sorte increíble, a un dos mellores escapistas a nivel mundial, que vai vir aquí a Melide a xogarse a vida. De feito, o venres día 8, ás 9 da noite, tenemos aquí na Praza do Convento o primeiro dos seus retos, o primeiro dos seus escapismos, no que, por certo, podes gañar 1.000 euros, non? El vai apostar 1.000 euros a que se vai escapar dunha corda de 60 metros que varias persoas do público van a atar, e se non escapa, pois entregará 1.000 euros ao público. Entón, pois tedes aquí unha boa oportunidade de gañar uns cartos. Despois, pois tamén vaise colgar dunhas pinzas xigantes que están con lume e que poden romper en calquer momento e caer sobre el. Bueno, vaise xogar a vida. Punto tamén a destacar unha gala que temos, unha gala de maxia unipersoal o sábado, será ás 9 da noite na Casa da Cultura, cun dos mellores magos do planeta, que é Miguel Ángel Gea, que foi jurado dun programa que se emitiu fai moi pouquiño en televisión española, que era Pura Magia. Entón, el era pois un dos membros do jurado. Actualmente, a día de hoxe, está en Hollywood, no Castelo Máxico de Hollywood, que é pois un dos sitios por excelencia da maxia. Pois nada, el está ali e vai vir aquí a Melide para dar esa gran gala, que vai ser unha maxia, unha delicadeza extrema, que é a maxia de Miguel Ángel Gea. Despois, o domingo, como punto de culminación do festival, temos a gran gala internacional de maxia que temos todos os anos, cos mellores tamén magos do mundo. Veñen magos de Rusia, de Argentina, de un montón de sitios para ofrecer aquí os seus mellores números. Bueno, eses son os puntos máis fortes do festival, pero temos pois eso, todo tipo de actividades para todas as idades que podedes consultar na programación que estará por aí repartida. Será casi imposible non achegarse a Melide o 8 e 9 de decembro, xa que hai atractivos para dar e tomar, non só con respecto á maxia que xa conocemos e as que xa esperamos, porque son espectáculos, como digo, que xa están consolidados. Hai unha gala infantil que sempre é o venres, unha gala para todos os públicos que sempre é o sábado, e
a gran gala de despedida que sempre é o domingo. Sen embargo, eu non quero acabar de presentar este quinto festival sin convidar a todos aqueles que estean en Melide e que nos visiten, así como toda a comarca a donde podamos chegar a que se acheguen, porque é unha pasarela internacional de maxia que vamos a montar aquí 8 e 9 de decembro e que, como sempre, e non pode ser de outra maneira, hai que recordar tamén que é totalmente gratuita, co cal chegamos a moitísimos públicos e nos consta, e eu aseguro unha vez máis, Dani, que vai a ser un festival que vamos a conmemorar e nos vamos a acordar porque vai a ser superior aos do ano pasado, que aproveito para dicirlo tamén é bastante difícil porque estas últimas edicións tuveron como figuras pois a hipnotistas de gran talante e xa ahora e que estuvo en Melide e tamén por eso se deu a conocer como Jeff Toussaint, entre outros, co cal estamos agardando expectantes e nada máis podo rematar invitando a todos a que veñades a Melide unha vez máis a disfrutar desta gala de maxia.